Os remedios caseiros para curar enfermidades pode que cada vez se empreguen menos. Sen embargo, hai quen garda os trucos e non os esquece. Quen non se lembra dos remedios caseiros para calmar a tos, curar o catarro ou aliviar a dor de xeonllos? Remedios que cando o médico non estaba a disposición de todo o mundo servían para calmar as dores do día a día. Aínda que agora deixemos un pouco atrás estos trucos, hai quen ten moitos gardados na memoria. Todos los remedios caseros que sé antiguamente me lo dicen los señores mayores y yo los apunto en una libretita y todo, y tengo un historial completamente. Para curar as gripes antes usábanse o viño tinto con azúcar, unha xema de ovo, sí. Todo revolto e templado. E tomábase para curar a gripe. Para el catarro y la gripe no hay mejor cosa que coger una cebolla, cortarla en trozos, dos dientes de ajo, un limón, cortarle los extremos y 4 cucharadas de miel. Se bate todo en una batidora, se toma una cucharada por la mañana y otra a la noche. Adiós catarro y adiós gripe. Para a reuma había unha planta que se chamaba ortiga. Sí. Que dabas masajes con ela e bueno, íbase o dolor. Para poder dormir, si no puedes dormir de noche, lo mejor así que terminas de cenar, coges y cueces una cebolla, bastante, media hora o por ahí, y le metes entera. Le metes unos trozos, un corte en cruz a la hora de cocerlo, para que se cueza mejor, y se coge y se saca, se machaca con un tenedor, se echa un poco de aceite y adiós sueño. Para el sueño, sí. Para el sueño no hay mejor. Sen embargo, pese a telos no recordo, o médico convencional xa gaña o terreo. Nós contámolo, pero non se fan, leva á práctica. No. Aínda non facemos os pais. No. No, porque ahora nin nós. Nin nós. A ver, ahora a ortiga aínda hai, home. Sí. Xa tes hai que quen a tome. Hai quen a toma, sí. Pero ahora xa vas ao médico analgésico, tiquitaca e veña. Aínda que hai quen di que se se confía, estos seguen funcionando á perfección. También tiene que ver la voluntad con que la persona lo toma. Porque si la persona lo toma con cariño, voluntad, entonces hace más efecto. Si se toma, bueno, yo voy a recurrir a esto, a ver, ya con un poquito de picaresca, ¿no? Entonces ya no tanto, pero con cariño, bueno, el cariño se lo hace todo.